A Praza do Concello focalizou este mediodía boa parte dos actos promovidos polo Executivo para conmemorar o Día do Orgullo LGTBI. Dende primeiras horas da mañá, a bandeira arcoíris, que simboliza a liberación sexual e de xénero, foi pendurada na fachada da Casa Consistorial. Pero non foi ata o mediodía cando se desenvolveron a maior parte dos actos. Un deles, se cadra o máis importante, foi a lectura dun manifesto, co que se pretendía recoñecer os dereitos deste colectivo e festexar que cada vez sexan menos as persoas que sofren rexeitamento pola súa orientación sexual. Un día de celebración non é suficiente. É preciso loitar polas nosas liberdades cada día en todo momento. Hai que educar en igualdade. Hai que amosar á sociedade o respeto pola diversidade e levar a todas as partes a mensaxe inequívoca de que todos e todas temos liberdade de elección sexual. Vivimos en liberdade e é preciso velar por ela. A continuación tamén se celebrou unha performance a cargo da compañía LAG, baseada na acción como reacción á marxinación que sofren as persoas cunha orientación sexual que non se adentra no socialmente establecido. A regulación límite. Para o seu uso, introdúcese a cabeza pola apertura. A súa cabeza, a poder ser. Con anterioridade, o alcalde entregou tamén os premios do concurso de Twist contra os estereotipos de xénero, promovidos dende o Centro de Información á Muller, e cuxos gañadores foron María Maceiras e Iker Fernández.